falando, pois, estrés, porque de verdad que non se poden decir estas cousas, vale? Estamos no ano 2015, no ano 2011, o Concello comunica a Xunta a cesión dos terreos, e si vostedes necesitan algo máis, e a Xunta necesita algo máis, que o reclamara, pero certo que desde o ano 2011 a Xunta non reclama nada ni ninguna aclaración sobre a cesión dos terrenos, cando os terrenos están xa constan a nome do Concello a parcela dende o ano 2010. Polo tanto, levan vostedes paralizando. Ano 2010, el novo centro de Salceda de Caselas tendrá 6 consultas médicas. Se espera que figuren los presupuestos da Xunta para o ano 2012. Pero nos vamos ao ano 2012. Sanidade licitará o centro de saúde. E nos vamos ao 2015 e seguimos pendientes do centro de saúde e resulta que agora o problema do Concello, teñan polo menos decencia, teñan polo menos vergoña, teñan polo menos algo de dignidade cando falan, vale? Porque non estamos falando de chorradas, non estamos falando de cousas que se podan pasar, estamos falando dunha precariedade absoluta a nivel de atención primaria no Concello de Caselas, e estamos falando de Salceda de Caselas, e estamos falando de que afecta a menores e a maiores, nunha proporción de que cada pediatra atende 400 nenos e nenas máis da media que debería atender, e que cada médico de familia atende 200 adultos máis dos que debería de atender, que as persoas, sobre todo para acudir á segunda planta de pediatría, en nenos con problemas para deambular, ou adultos que teñan problemas para deambular e teñan que ir a levar un neno a pediatría, non poden acceder. Estamos falando que levan 7 meses esperando por un informe técnico que lles digan cales son as solucións que poden aplicarse para paliar na medida do posible a situación precaria, e que levan desde maio sin recibir ese informe que iban a recibir en 15 días. De verdade, non nos tome o pelo, nin a oposición que estamos aquí, que sabemos perfectamente o que hai, nin, fundamentalmente, os cidadáns e as cidadás de Salceda de Caselas. Fala vostede do peri, de que se sufrir, mire, realmente aquí o que hai é unha falta de interese total e absoluto ante unha situación que o propio Sergas recoñece, que a exconselleira reconoceu, que o xerente do Sergas recoñeceu e que vostede acaba de recoñecer. Polo tanto, o único que queda é a falta de compromiso e abandono total. Abandono total da poboación de Salceda de Caselas en o ámbito sanitario, escudarse en actuacións do Concello que non poden levar a cabo porque a Xunta non se dirixe ao Concello para decirlle que necesita. Señora Martínez, remate, por favor. E, polo tanto, eu lamento a contestación que acaba de dar o BP, a falta de compromiso co problema sanitario de Salceda e as moitas movilizacións que tendrán que levar a día. Gracias, señora Martínez. Salceda para conseguir. Gracias. Pasamos á seguinte última iniciativa do Grupo Parlamentario.